un pouco, bueno, casualidades da vida, cando a min me chamaron para ver se nos animábamos a dar esta charla, pois 3 días despois saía eu un luns pola tarde do instituto, agotada, e no coche pois iba sonando na radio, na cadena SER, o programa La Ventana. E entón xusto collín unha noticia que falaba do Hospital 12 de Outubro de Madrid e decía que na unidade de neonatoloxía estaban levando a cabo unha experiencia novidosa que experiencia novidosa era? Pois era a lectura en voz alta aos bebés recén nacidos. Entón, falaban do caso dunha bebé que nacera con 26 semanas, 800 gramos, e dende o primeiro día escoitar aos seus pais contarlle contos. E salía o seu pai, que ademais era anestesista, e decía que eso fora importantísimo para eles, para a súa nena, que agora é unha nena sana, con moitísimo vocabulario, e que, bueno, unha nena completamente sin ningún tipo de secuelas despois de nacer con 26 semanas. E tamén decía que a eles tamén les axudou moito para sobrelevar o que el o calificaba como un escenario extraterrestre, e el era médico anestesista, como é unha UBI de neonatos. Entón, rescato esta historia porque, claro, o doutor que levaba todo este experimento falaba da evidencia científica, é dicir, ler en voz alta, lectura en voz alta, dende o primeiro momento que naces, mellora as conexións sinápticas, a percepción da linguaxe e fomenta o vínculo, crea o vínculo. Entón, no noso club de escoita, o que buscamos é ese vínculo coas familias. De aí que trouxera polo título, non, esa metáfora do tecido. Vamos a intentar ir enfebrando, non? Ir tirando dese fío para crear un tecido en conxunto. E crear, sobre todo, comunidade. E esa comunidade pois, está nunha contorna, que vos vou explicar así un pouquiño para que contextualicedes. Nós somos o Sobreiral das Palabras, somos a biblioteca do IES Valadares de Vigo. O IES Valadares está nunha parroquia de Vigo, que é zona periurbana, por así dicilo, ten moito centro adscrito que ten un alumnado, pois poderíamos considerar un pouco máis rural. E logo tamén temos como centro adscrito o CEP de Navia. Navia é un barrio de nova creación en Vigo con alumnado completamente urbano. E ademais deste tipo de alumnado, tamén temos moito outro alumnado de pais e nais que, polo proxecto educativo de centro inclusivo, pois levan os seus fillos con diversidade funcional a este centro porque queren conseguir pois, nunha educación ordinaria. Non? Bueno, pois a nosa biblioteca é un centro que ten o Plan B de 2016-17, é dicir, levamos xa bastantes anos co Plan B, e dende 2019, ademais, somos un centro LIA 2, é dicir, un centro de lectura, de información e de aprendizaxe. E participamos tamén en moitos plans da Consellería, moitos programas, en bibliotecas solidarias, en Radio na Biblio e tamén no Club de Lectura. Entón, este club de escoita do que vou falar é un destes eixos que parte do Club de Lectura. O Club de Lectura chamase Lendo no Galiñeiro, foi creado no ano 2007-2008 polo que daquela era profesor de galego do centro, que é un famoso crítico literario e escritor, Ramón Nicolás, e el o crea o primeiro ano que se creou o plan de clubs de lectura que fixo a Consellería nos centros de ensino secundario. O ano seguinte se crea un club para adultos, para o resto da comunidade educativa, familias, exalumnos, e no 2018-19 pois é cando se crea o club de escoita xunto co club de manga, non? Que é o que hoxe veño a falarvos como exemplo de lectura compartida. Ben, pois como vos dixen, nacemos nese ano, 2018-2019, e xusto neste ano empezamos con toda a ilusión e o curso seguinte, es que estou escoitando un pouco mal, non? Está de fazer así un pouco, como subindo e baixando, non sei se me escoitades ben, porque a veces me... Bueno, pois iso. E o ano seguinte chega a pandemia. Entón, claro, chega a pandemia, fomos para casa, e resulta que para celebrar o Día do Libro, que estábamos ali todos confinados, unha das nosas alumnas se gravou na casa lendo un libro que ela gustaballe moito, que lía de pequena, e ese vídeo logo nos lo mandou, editámolo e se enviou a un dos centros, os centros que temos máis próximos, que son o CEIP Sobreira Valadares e a Galiña Azul de Valadares tamén. Entón, esta idea de gravarse, ao final, utilizámola moitísimo no curso 2020-21, porque sabedes que foi o curso das restriccións,
Entón, a rapazada non se podía mover, así que decidimos empregar tamén ese medio audiovisual. Para o Día da Poesía leron poemas en distintos idiomas que se puxeron na aula virtual e nas clases para que escoitasen durante a hora de ler. E tamén para o Día do Libro agasallamos de novo a eses centros, o CEI Sobreira e a Galiña Azul, con este vídeo que espero que nos poidan poñer destas rapazas. A ver. Ou igual non. Si, antes dixo que iba, pero... Este es el monstruo de los colores. Hoy se ha levantado raro, confuso, aturdido. No sabe muy bien qué le pasa. ¿Ya te has vuelto a liar? No aprenderás nunca. Menudo lío que te has hecho con las emociones. Así todas revueltas no funcionan. Tendrías que separarlas y colocarlas cada una en su bote. Si quieres, yo te ayudo a hacerlo. La alegría es contagiosa y brilla como el sol. Parpadea como las estrellas. Cuando estás alegre, cantas, bailas, ríes y juegas. Y quieres compartir tu alegría con los demás. La tristeza siempre está echando de menos algo. Es suave como el mar, dulce como los días de lluvia. Cuando estás triste, quieres estar solo y no te apetece hacer nada. La rabia arde al rojo vivo y es feroz como el fuego, que quema mucho y es difícil de apagar. Como estás enfadado, sientes que se ha cometido una injusticia y quieres descargar tu rabia en otros. El miedo es cobarde, se esconde y huye en la oscuridad. Cuando sientes miedo, te vuelves pequeño y poca cosa y crees que no serás capaz de hacer las cosas que se te piden. La calma es tranquila como una hoja al viento. Cuando estás en calma, respiras lenta y profundamente. Te sientes en paz. Estas son todas tus emociones. Cada una tiene un color diferente y ordenadas funcionan mucho mejor. Este es el miedo. Está la alegría, la calma, la tristeza y la rabia. Pero, ¿y ahora se puede saber qué te pasa? Bueno, pois, como vedes, ademais, foi unha experiencia que tamén usou da biblioteca, porque isto foi grabado no espacio audiovisual da biblioteca e foi grabado polo alumnado voluntario, non, da mesma. Entón, o ano seguinte, 2021-22, xa retomamos a normalidade, entón xa o Club de Escoita empeza a funcionar. E como vedes, seguindo coa metáfora do libro, non, isto foi da presentación, isto foi como unha especie de fío, non? Un fío solto, foi unha idea. Entón, a idea calera era pois crear un club para aqueles que non lles gustase ler, vinculado co club de lectura, pero era para xente que non lle gustaba ler, pero sí escoitar boas historias. Non? E entón, a partir desa idea, este fío foi pois, indo pouco a pouco, creando un tecido, unha rede, unha comunidade, que é o que temos hoxe en día. Non? E vos vou a ir explicando pouco a pouco. Entón, obviamente, pois como en todo tecido, os fíos son importantes e entón temos uns fíos que son a trama do noso club e outros que son o urdido. Entón, a trama serían o que lle chamamos as patrullas lectoras, son aquel alumnado que lee dentro do centro, e o urdido serían eses rapaces que van a ler, que fan lecturas fora do centro, para tecer esa comunidade da que es falei. Entón, vamos a empezar primeiro polas patrullas lectoras, explicando un pouco como funcionan. Bueno, isto é alumnado de cursos distintos, vale? Afecta a distintos cursos, de primeiro a cuarto da ESO, sobre todo, bacharelato deixámolos un pouco fora que están xa noutro mundo moito máis estresado. Entón, estas patrullas na hora de ler acuden a
pois, facer lecturas de diversos temas, dende poesía, ciencia, lecturas de medo. Últimamente tamén ten bastante, participan bastante o alumnado que está no Club de Diversidade, que é un club que se creou en 2021 no centro para defender a igualdade e tamén para defender os dereitos do colectivo LGTQ+. E entón, pois, máis as patrullas lectoras van polas clases, como vos dixen, lendo. Entón, a primeira vez que o fixeron, xa vos dixen que nacimos no ano 2018, fixerono por Samaín. Entón, o día de Samaín, disfrazáronse cunhas túnicas, iban con unha vela polos corredores, con unha campaíña, así como se fosen unha santa compaña, entraban nas clases a oscuras e facían lecturas, unha explicando por que se celebraba o Samaín ese día, e despois tamén lectura dunha lenda tradicional galega de medo. E mesmo fixeran tamén pois unha sopa de letras para acabar xogando. Isto era alumnado de cuarto da ESO, que foi a primeiro de ESO. E logo na dereita tedes fotografías de que, claro, en novembro, xa enganchando despois de Samaín, é o mes da ciencia en galego. Entón, os de primeiro da ESO prepararon os libros de Animais extraordinarios de Xulio Gutiérrez de Factoría K, supoño que os coñeceredes, que se chaman Ollos, Bocas, Viaxeiros. Entón, ian a ler os rapaces de terceiro, rapaces e rapaces de terceiro da ESO. E despois tamén os de cuarto, pois foran polas clases un pouco máis adiante en novembro falando de Domingo Fontán e da Carta Xeométrica de Galicia que fixo, no? O primeiro plano científico que se fixo en España. Entón, pois con lecturas de ciencia. Como vos dixen antes, o Club de Diversidade agora tamén ten o seu espazo. Entón, nos días que son claves para eles, son eles os que se ocupan de facer estas patrullas lectoras. Nas súas reunións quedan, deciden o texto, a temática e practican para logo na hora de ler, pois ir polas clases. Por exemplo, aquí á dereita tedes unha lectura do 8M, que neste caso se explicaba por que se celebra o 8M e tamén falaron do concepto de teito de cristal para as mulleres, que significaba. O curso seguinte tiñamos o lema de sen coidados non hai vida, entón por iso iban cos mandís para intentar, foi así un simbolismo que se fixo do traballo non remunerado, que é tan necesario, non? E lían un texto sobre este tema. E mesmo tamén celebramos o 31 de marzo e o 1 de abril, hai dúas datas importantes, non? O 31 de marzo é o Día da Visibilidade Trans e o 1 de abril dos libros de temática LGTBQ+, e entón, pois, leron un texto gañador no diario Nós en 2020, que se chamaba En tinta negra, de Alma Alonso, que trata un pouco sobre a temática trans. Ben, hai outras, dentro destas, xa fora das patrullas, no? Pero dentro tamén das lecturas do centro, hai outras actividades que implican escoita e que están aquí, non? Dentro deste paraugas do Club de Escoita. Por exemplo, a actividade Poetízate, que facíamos na biblioteca unha sección que se chamaba así, con ese título, Poetízate, poñíamos moitos poemas variados para que o alumnado fose por ali, elexise, practicase a lectura e despois un voluntario da biblioteca gravábao e despois pois facía unha votación, era unha especie de concurso de declamación, ¿no? de lectura de poemas. E estes últimos anos cambiámolo polo micro aberto, non? Que o que fixemos foi crear un estrado na biblioteca, que o primeiro ano se inaugurou polo Día da Poesía e que quedou aberto con un micro todos os recreos ata o Día das Letras Galegas, do 21 de marzo a 17 de maio. Entón, neste estrado, alumnado, profesorado, pois collían o micrófono e lían poesía. Había xente que leía pois espontaneamente, collía un libro da biblioteca, un poema que lle gustaba e leía esa poesía. Outros tamén viñan de clase, estaban traballados polos seus profesores que para traballar a oralidade, pois o que facían era practicalo na clase e despois a súa posta en escena era no recreo da biblioteca e o profesor iba con eles para pois avaliar esa oralidade. E mesmo tamén fixéramos un poetry slam, con creacións propias, invitáramos tamén a unha poetisa que fai este tipo de poetry slam e entón pois eles tamén participaron. E o ano pasado cambiamos un pouquiño este micro aberto, o que fixemos foi inauguralo polo Día de Rosalía, o 23 de febreiro, e lanzamos un reto poético. Isto é porque no centro lanzamos tamén, dende a biblioteca, un reto lector. O reto lector consistía en, para toda a comunidade educativa, tiñan que ler durante todo o curso 5 libros. Álbum ilustrado, un cómic, un libro en galego, un libro de non ficción e logo podían elexir ou poesía ou teatro. E dábamoslle un carné, ¿no?
cada vez que leían un libro, ese carné tiñan que facer unha reseña, tiñamos un Padlet no blog, tamén na biblioteca tamén podían acceder, e entón facían unha reseña dese libro e poñíamoslle un selo. Cando completaban os 5 selos, ao final de curso, pois ian ter un agasallo cultural, que tivemos a sorte que foi un contacontos de Paula Carballeira, precisamente. E entón viñeron as familias, os rapaces, personal non docente que se uniu a este reto lector, pois disfrutaron. E ademais tamén foi moi emotivo porque presentou a Paula Andrea, que chamase como a min, é a nosa libreira de confianza da librería Libraida de Gondomar, e ela pois, é unha rapaza nova que creceu con Paula Carballeira como pois, lectura de referencia. Coñeceuna no cole e a partir de aí como que ten unha historia que foi moi emotiva e a verdad que foi así un momento final de curso pois moi chulo. E claro, como tiñamos ese reto en activo, pois cando chegou ese día de Rosalía, dixemos, bueno, pois xuntamos tamén reto poético, creamos outros carnés e agora o que tiñan que facer era o día de Rosalía ler un poema de Rosalía durante esa semana, a seguinte semana podían ler un poema calquera en galego, outro no outro idioma, e logo puxemos o de escribir as túas propias poesías, porque non todo o alumnado se sentía cómodo logo lendo o que escribira, entón aí, pois en vez de micro que lesen, pois que escribisen. E tamén se incorporaron a ese agasallo cultural de final de curso. ¿No? Bueno, pois aquí acabamos coa trama, imos agora co urdido, que o urdido ven sendo esas patrullas tamén, non? Pero que saen fora do centro. De novo, están formadas por alumnado de distintos niveis, vale? De primeiro a cuarto da ESO. E o que facemos é visitar a estes dous centros que temos máis cercanos, que é o CEP Sobreira Valadares e a Escola Infantil pois, Galiña Azul de Valadares, e facémolo 2 veces ao ano. Imos polo Nadal e despois facemos outra saída a final de curso, vale? En xuño normalmente. Entón, claro, cando falamos de todos esas actividades, ao final do que estamos falando son dos fíos, non? Do noso tecido. E os fíos son os mellores, non? Hai que ter un bo fío e estas rapazas, na súa maioría, pero tamén rapaces que se apuntan ao club de escoita, pois claro, pensade que para eles significa moitos recreos de ensaio, tamén ter que na casa seguir ensaiando, vamos, que é un traballo, e o fan dunha maneira entusiasta, están encantados e encantadas de participar e é moi gratificante traballar con eles neses recreos, que nos vamos quedando. Entón, eso é fundamental, ter eses fíos. Pero tamén eses fíos pois vamos a organizalos dándolles unhas puntadas. Entón, a primeira puntada que damos é a selección de libros. Que libros vamos a ler? A selección pois se fai, por un lado, eles traen os libros que teñen da casa, os contos que lían eles con esas idades, o público é de 0 a 6 anos, entón, máis ou menos buscan ese tipo de lecturas que a eles lles gustaban, algún libro favorito que teñan na casa, tamén as profesoras aportamos nos co que temos, dos nosos fillos, tamén eu teño unha amiga de infantil que me presta tamén algún dos libros que ten ela por aí, e entón, pois con todo eso, facemos unha reunión e decidimos que libros pensades que son os mellores para levar a Galiña Azul, que libros vamos a traballar para levar o cole cos nenos máis maiores. Vamos máis ou menos distribuindo, que libros quere cada un, porque esa é a segunda puntada, facer os grupos. Os grupos son máis ou menos voluntarios, eles se organizan como queren, pero con unha condición. Os novos participantes do Club de Escoita sempre teñen que estar dentro dun grupo que teña xa experiencia. E así vámonos modelando, van vendo como é a dinámica, como se ensaya, como se reparten o traballo, e ademais así eles irán aprendendo, e cando sexan maiores serán os ensinantes das novas incorporacións, seguindo así o ciclo. A terceira puntada é buscar talento. Xa vistes no vídeo que vos puxen e sempre facemos así. Cada lectura ten que ir asociada a unha proposta artística de algún tipo, plástica, e entón eles teñen que pensar que lles van levar, ademais da súa lectura, a eses rapaces. Pode ser un xogo, que vos comentara antes que na primeira fixeran unha sopa de letras. Pode ser música, como estas rapazas, por exemplo. Entón, cada un, segundo o talento que teña, decide cal é esa proposta que vai acompañar o seu libro, o libro que van a ler. Bueno, a cuarta puntada é o ensaio. O
ensayar e ensayar e ensayar. Aquí xa o facemos en pequenos grupos, unha vez que temos os libros, van vindo, entón nos vamos dicíndolles, facéndolles ler moitas veces o texto, porque realmente eles, pois claro, non vocalizan, non lle dan a entonación moitas veces axeitada, trábanse, ou é complicado. Entón, a cuestión é repetir e repetir, ir dándolles esas apuntes, esas anotacións, eles logo volven a casa e o que dá volvemos a quedar máis adiante, volven facelo e van mellorando. É increíble a mellora, a vese na lectura en voz alta moitísimo nesta rapazada, entre, obviamente, entre que empezan en primeiro e cuarto, porque en cuarto xa son expertos contacontos e ademais tamén saben adaptarse ao nivel, porque claro, a eles costalles moito máis os nenos da Galiña Azul. Son máis inquietos, ten menos atención, entón é moito, eles prefiren, están máis cómodos cos de segundo ciclo infantil, non cos de primeiro. Pero tamén, xa vos dixen que este club era un club especial, buscábamos a xente que non fose tampouco lectora e temos rapaces non lectores dentro do club e realmente que non leen moi ben e ese eu creo que é onde máis se ve a mellora da lectura en voz alta. Teñen que practicar e todo o que personalmente tamén lles sirve para eles, non? Esa mellora da lectura. Bueno, logo a quinta puntada é a actuación, non? É o gran día. Entón, ese día reunímonos na biblioteca antes de salir, facemos un ensaio xeral, collemos todas as aportacións plásticas, a música, os instrumentos, organizamos e vamos a pé a estes dous centros. Vamos sempre primeiro a Galiña Azul e despois subimos ao Ceis Obreira, porque no Ceis Obreira, despois do recreo, teñen a hora de ler, entón así pois cadramos coa súa hora de ler. A organización dos grupos xa nos centros se vai por parte das profesoras dos mesmos. Nos chegamos ali, entón xa, pois Cris, a directora da Galiña Azul, nos di, mira, hoxe vamos a vades a ler con estes poquiños fora e logo aquí estes vades a ler no pasillo, neste recuncho, entón ela nos coloca e nos vamos rotando, van pasando todos por todos esos grupos. E logo en Sobreira, pois facemos o mesmo. E por último, o remate final, ¿no? Que é a conexión, é conectar, ¿no? Como conectan, como lles gusta aos rapaces pequenos que veñan eses chicos e chicas maiores a facerlles caso e a lerlles un conto, e ao revés, o contentos que saen os adolescentes, porque como vedes na fotografía, estes nenos son todo amor. E entonces, claro, acaban de ler e ai, profe, había uno, se me agarrou a perna, non me soltaba, a mí es que tiña un que me dixo a min isto, e outro, claro, entonces é unha cousa mutua, non? O sea, os pequenos quedan encantados, pero os meus tamén tedes que velos, non? O sea, están enganchadísimos a eso. E logo, ademais, tamén, claro, son centros nos que moito do alumnado estivo. Claro, entón falan coas profes, recordan anécdotas, a veces se non estiveron eles, pois hai un curmán, a filla da miña veciña, o sobriño do meu padriño, non? Sempre coñecen alguén no centro, e claro, hai algúns alumnos que nós temos varios centros adscritos, claro, que os pobres que non vamos a ler os seus centros, sempre nos din, non? Es que, profe, un día temos que ir ao meu centro, porque tamén quero que vayades á Igrexa Valadares, por exemplo, eu tamén quero... Pero claro, logísticamente estes son os que podemos ir andando, implica non mover transporte, que está carísimo, a verdade, o de mover os rapaces en transporte e non son tantísimos rapaces, entón é complicado. Xa serían moitos máis días, claro, que eso tamén, a logística de levalos, cando non teñen examen, o profe non puso non sei que, tamén é complexa. Entón, bueno, pois claro, algún día temos que facelo, non? Temos que facelo porque falles moitísima ilusión, non? E porque ademais son estes fíos personais e estas lecturas que facemos os que realmente pois, van tecendo esa rede invisible, non? Que chamamos comunidade en Valadares. Non? Bueno, vou poñer agora así algún exemplo de actividades que fixeron os rapaces nestas saídas. Non? Entón, por exemplo, como vos dixen antes, sempre van con unha proposta, non? Manipulativa ou plástica, artística, aquí, por a parte do atrezo de Nadal que levan cando é a saída de Nadal, vedes á dereita, fixeron para o libro de Feliz Navidad, fixeron un cartón grande no que simulaban había como unha vila. Entón, nese conto, pois se vai dicindo, se escoita unha campá, entón eles tiñan unha campá, facía o sonido e os outros fixeron unhas campás e os rapaces as collían, entón, veña a ver, poñede a campá na vila, entón colocaban a campá. E entran os renos, entón colocaban os renos os rapaces. E agora ven a árbore de Nadal, entón poñían a árbore. Non? Entón era así que sempre é unha lectura que implica un xogo para os pequenos. Aí á esquerda tamén ese era o libro De que cor é un bico, de Rocío Bonilla.
Entón, no libro, pois, di, pois, de que cor será un bico? Pois será marrón, como as follas en outono, entón traían follas, no? Marróns. Ou será gris como un elefante, entón aí na fotografía, non sei se ve, teñen un elefante grande, que era un peluche que tiña unha por casa, entón levaba para que xogase co elefante. Ou será verde como un cocodrilo, entón é o cocodrilo que será a xoia da coroa, que non sei se vedes, está feito con oveiras, pintado de verde, coa boca, entón tamén, pois eso, para que os rapaces e a rapazada xogase. A dereita, ese era o libro de A tartaruga que quería dormir, fixeron monicreques cos personaxes e entón facían unha especie de, pois, de guiñol, non? De teatro mentres contaban. E aquí estas rapazas, en cambio, logo vos falo delas, non? Que son as músicas, pois como non teñen tanto tempo, tamén xa teñen que practicar a canción e tal, pois elas o que fixeron, lían sempre en Nadal e tiñan uns coelliños na casa, está protagonizado por coelliños, entón traían os seus coelliños e facían tamén, pois, como unha lectura con eses coellos. Somos un club de escoita, pero a veces tamén escribimos. Por exemplo, o Nadal pasado fixeron unhas postais de Nadal para deixar como agasallo en todos os grupos. Entón, pois, felicitaban o Nadal e cando acababan de facer a lectura e o xogo, pois a cada clase deixabanlle unha postaliña de agasallo do centro. E o ano pasado, bueno, este ano realmente, a final de curso, fixemos unha lectura de contos de linterna, ¿no? Que non sei se coñecedes, non son esas linternas que teñen unha roda, que son imaxes, e claro, non hai conto, non hai guión. Entón, o proceso nesta ocasión foi crear os diálogos do conto. Entón, previamente, pois foron facendo os guións, que iba a decir este personaxe, se lles parecía ben, aportaban ideas entre todos, e cando tiveron o conto final, pois foi o que foron a contar ali a Galiña Azul. E entón, isto era, pois, por un lado, gratificante para eles porque é o seu conto, non é o conto que leo doutro, sino é o conto que fixen eu, e se riron aquí, ou lles gustou isto. E para a rapazada que escoita tamén está xenial porque hai que baixar as persianas, hai que buscar un recunchiño oscuro, e entón tamén lles daba así como moita vida ao do conto linterna. Bueno, a dereita tamén temos a mellor sopa do mundo, que fixeron vexetais como os que vedes así ao redor, que puxen de exemplo. Sempre, bueno, saben que vamos a un centro con rapaces de meses, entón sempre lles digo que non fagan cousas pequenas, entón o material intenta ser grande e logo fórrano moi ben para que se poda babar e todas estas cosas, porque enseguida o meten na boca. E entón eles iban contando, pois na sopa o coello botou unha cenoria, entón teñen que botar na unha ola que levan, pois ao vexetal que estén contando, non? Os do Club de Escoita. Tamén fixemos monicreques para Mifi vai ao zoo, o libro de violín, ¿no? De Antonio Rico e Óscar Villán fixeron puzzles de dúas pezas para que, porque os maiores da Galiña Azul, os pequenos xa nada, pero os maiores puidesen unir pois o violín fai glin glin, pois unha parte do violín con outro, e o tambor con unha parte do tambor con outro. Entón unían así. Tamén tivo moito éxito que fixeron de un libro de Hervé Toulet, ¿no? Que é un libro que xa é interactivo en si mesmo, que se aplaude, se toca, e ademais fixeron unha caixa con distintas círculos de terciopelo, non? De veludo, tal, logo tamén que fixeron as bolitas tamén, distintas texturas, e entón xogaban tamén con todas esas cores, bolas, círculos que imitaban o libro. Bueno, e aquí temos as músicas, non? Que sempre aproveitamos os talentos e, como non, temos unha rapaza que toca a flauta travesera e outra que toca o violín, que son as que máis veces fixeron. Aquí nesta fotografía temos outra que tocaba o contrabaixo, pero rompeu a corda, entón non puidemos acabar con contrabaixo, pero o que fan é no Nadal tocar unha panxoliña e no verán, pois, elixen elas. De feito, hai pois 2 anos de unha canción de Ed Sheeran que sabían elas, vamos, eso está un pouco así a súa elección, unha canción que poida sonar ben a violín e flauta travesera, claro. Bueno, pois con todo isto, no, que vamos xa rematando, a experiencia gusta moito aos participantes, claro, do Club de Escoita, tamén os que o reciben. Tanto é así que este ano, que esta foto da dereita deste ano, puxemos unha folliña na biblioteca para que se anotasen e se nos quedou pequena.
Entón, temos aí, saen por fora os nomes, se apuntaron por todos os lados, moitísimas incorporacións novas tamén, de primeiro e de segundo, e claro, xa esta semana xa empezamos a traer os libros, a organizalos, a ir vendo que van a facer, bueno, e empeza xa outra vez para poder en Nadal facer a primeira representación. Polo seu lado tamén temos esas patrullas lectoras que están preparando o 25N, que neste ano vamos a traballar micromachismos, entón na Club de Diversidade están traballando textos de micromachismo para sair a ler, entón xa empeza de novo esta roda do Club de Escoita a xirar. E claro, é unha experiencia moi enriquecedora para os e as que len, é enriquecedora para as e os que escoitan e é tamén enriquecedora para nós, no? Para os centros, que ademais pois o que buscamos é que este tecido siga medrando, que veñan novos fíos e que pouco a pouco pois podamos ampliar esa comunidade que é pois a comunidade de Valadares. Porque, como decía Eduardo Galeano, non? Os científicos din que estamos feitos de átomos, pero a min un paxariño me contou que estamos feitos de historias. Moitas gracias. Perfecto, ¿vale? Un tiempo muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Pois ben, despois de Andrea, vamos a escoitar a Bruno Bubi, vale? Vilaboa, profe no Colegio de Bueu de Montemogos. Este centro tamén é Plan B, desde o ano 14, ten biblioteca creativa, ten biblioteca familias, ten clubs de lectura en canto se puxeron en primaria, participa tamén en biblioteca solidaria. Para nos contar todo isto, como desenvolven. Hola. Moi ben. Bueno, boas tardes, moitas grazas por venir. Antes de nada, agradecer pois a asesoría de bibliotecas e agradecer sobre todo porque eu veño como representante deste colexio, pero veño a representar o traballo de outra persoa que está aquí no público e que se chama María José e foi a encargada desta biblioteca durante moitos anos e de todo o que vou falar. Quero... Toma. Sí, gracias. Aí está. Bueno, o Colexio Plurilingüe Montemogos é un pequeno centro que se atopa en Beluso, Bueu. Está na punta de todo case do Morrazo. É un colexio de apenas 100 alumnos e unha soa liña. A maior parte das aulas, dos salones, teñen menos de 10 alumnos ou 10 alumnos rondando. Hai un que ten 22, pero non é a norma. E iso significa que é máis doado traballar cos alumnos e, sobre todo, coñecer a todos. É un colexio que recibe bastante soporte por parte das familias, porque basicamente as familias que veñen a este colexio son as familias que viven case ao redor do colexio. Entón, o colexio, para moitos deles, é unha extensión da súa propia vida. Temos pais e nais que cando veñen, na primeira tutoría falo con eles, dinme, sí, ese buraco na pared xa estaba cando eu estudiaba aquí. Entón, claro, iso facilita ou non as cousas dependendo, pero é interesante porque hai unha cercanía. Ben, o traballo da biblioteca neste colexio estructurouse nesas 3 categorías, A, B e C, que nomeamos e o nome tamén desta exposición, axudamos, contamos e compartimos. Axudamos porque fai referencia ao que os alumnos, esa primeira persoa do plural é unha persoa que abraza non só o noso traballo como profesores, que é, por suposto, importante, pero o traballo dos alumnos desa integración e como eles nos axudan e axudamos entre todos a que esa biblioteca saia adiante. Contamos, porque imoslle falar a todo o centro, os outros salones,
que estamos facendo aquí? Queremos compartir, digo salones porque traballei moito tempo fora, pero cando diga salones son aulas, de acordo? Clases. Que é o que a biblioteca ten para ofrecerlles? Temos que venderlles a biblioteca aos demais. E finalmente compartimos que é no exterior, é dicir, con Beluso, é dicir, con todas esas persoas que coñecen este colexio porque probablemente xa estiveron nel, ou como mínimo escoitaron falar del. Claro, eu cheguei tarde. Estou a falar do traballo de outra persoa, pero claro, tiven que estudialo, tiven que reflexionar sobre ele. Agora, como coordinador, obviamente, véxome influenciado por todo ese peso de todas esas actividades, logros desta persoa. E reflexionei un pouquiño sobre como se vertebra isto, porque a veces incluso, aínda que non pensemos dunha maneira explícita nunha idea vertebradora, sempre está aí esa idea. Eu penso que hai dúas ideas principais aquí, que é que a biblioteca debe colmar, non abrumar. Ten que encher, pero non pode ser demasiado, porque entón non queremos. A veces non vos pasou nunca de entrar a un sitio onde, por exemplo, unha tenda, encántanme as tendas de segunda man, pero a veces entras e sabes que vas a topar esa ganga, pero hai tantas que directamente xa nin queres ver, porque dis, ai, e onde estará esa ganga que sei que está aquí, pero todo o que teño que facer para chegar a ela? E onde está ese libro que sei que quero ler, pero todos eses tomos? Entón, claro, a veces encántanos ter unha biblioteca chea de libros, pero incluso para unha persoa que lle gusta ler, eso pode ser demasiado, pode abrumar, e moitas veces pode facer que digas, uf, mellor hoxe non, mañá vou ter máis enerxías. Mentira, mentira, hoxe tiñas esas enerxías, por eso fuches á biblioteca, pero simplemente quedaches abrumado. Entón, ten que colmar, ten que dar o necesario. E para iso o que facemos é cortar anacos, pedaciños. E se che gusta, irás por máis. Hai outro pensamento que ocorreuseme que é que, claro, María José colleu un martelo e empezou a destruir todo, porque viu que só había unha porta. E non pode haber unha porta nunha biblioteca, nin dúas, nin tres, nin catro, ten que haber todas as posibles, temos que facer de todo para que as alumnas e os alumnos entren nela. E os libros son unha porta. Os libros foron durante moito tempo a única porta, pero como ben falaba a miña compañeira, hai nenos e nenas a que non lles gusta ler. É unha pena, pero bueno, non pasa nada, quero decir, non podemos obligar a que a todo mundo lle guste ler, pero mellor a biblioteca pode ofrecerlles outras cosas. E hai nenos os que lles gusta escoitar ou os que lles gusta xogar. Entón, cada unha destas cousas, os xogos, os vídeos, o teatro, son portas que abrimos a biblioteca. Vou vos contar unha anécdota personal. Eu son friki, moi friki. Encántame os xogos de mesa, probablemente coñecedes o Catán, algúns de vos, o Dixit, por exemplo, é un xogo fantástico. Encántame os xogos de rol, fai moito tempo que non xogo, pero cando tiña 14, 15 anos xogaba moitos xogos de rol. Eu, dende pequeno, lín moitos cómics, porque na miña casa os meus pais lían cómics, e deronme Mafalda, e mamei Mafalda moitísimo, encantábame Mafalda, pero non conseguía coller libros. Lía libros de cando en cando, pero non moitos. Bueno, entón, xogaba moitas partidas de rol. Os xogos de rol teñen un trasfondo. O trasfondo é o lugar onde se sitúa a historia. O trasfondo é o que fai que queras seguir xogando, porque dis, ei, gústame este mundo. Non que... Oxe tiven un mal día no colexio, pero aquí, por exemplo, son un elfo que pode saltar de árbore en árbore. Entón, un día descubres que, ei, pero este trasfondo alguén escribiu máis. E queres coller ese libro, pero non porque alguén cho puso na cara, senón porque ti mesmo dis, ei, quero máis, quero... E que podería pasar se houbera outros elfos ou outros bosques? Entón un día empezas a ler libros destes xogos de rol. Normalmente non son o que chamaríamos boa literatura. Están feitos, bueno, pois así, como que en día todo correr. Pero un día dis, pero houbo alguén que escribiu antes dos elfos, e chegas a Tolkien. Ah,
o sea, empezamos a falar de palabras maiores, pero a partir de aí segues lendo e di, anda, pero Tolkien estaba influenciado pola literatura alemana. Entón chegas aos hermanos Grimm ou a Goethe con Fausto. E de repente estás na biblioteca, pero chegaches non lindo, chegaches xogando e chegaches sen querer con anaquiños de pan como Hansel e Gretel. Claro que aquí, por sorte, non hai unha bruxa que te vai comer. Pero, bueno, en fin, o importante é isto. Entón, o que fixo María José foi destruir, destruir as paredes da biblioteca e facer buracos por todas partes para que non importa que tan grande seas, que tan pequeno, se che gustan entradas grandes ou pequenas, que entres na biblioteca. Ben, entón, a ver, bueno, pois o colexio, como dixen, é pequeno, o ano pasado tiña 113 estudiantes, neste caso, bueno, os voluntarios foron sobre todo os alumnos de sexto de primaria, traballamos con distintas asociacións veciñais de pais e familias, os docentes participaron tamén nas actividades, o Concello de Bueu, moitas delas, e o primeiro punto é o de axudamos. Voume levantar porque síntome máis cómodo se me podo mover. Xa falei antes disto, moitas gracias. Entón, vale, esta actividade, a parte de axudamos, é que poden os nenos facer para que a biblioteca sea súa? Perdón, sexa súa. Pois, por exemplo, encargábanse dos empréstitos e das devolucións, das mochilas viaxeiras, de ordenar fondos, agora vou falar delas, de selar, etiquetar, de elaborar a decoración cando había pois o Nadal, o San Maín, recoller suxestión, facer guías de lectura. E isto vai co que dicía de que a biblioteca debe colmar, non abrumar. É dicir, ei, queres ler algo de fantasía? Mira, temos toda esta estantería. Non, comeza por isto, que é simple. Cando eu comecei con Tolkien, recordo a unha muller que me dixo, eu pedín o Señor dos Anéis, e díxome, non comeces co Señor dos Anéis, comeza co Hobbit, que é máis simple. E claro, tiña razón, o Señor dos Anéis é duro, é áspero, é un libro de historia de estudiar, me refiero, pero o Hobbit é un cuento, é un conto. E se comezas con iso, logo podes ir máis facilmente. Para iso sirve unha guía de lectura, para ir escalando. Pero son os propios nenos os que os fan, en base ás súas experiencias. Explicacións do uso do material, deses xogos. Temos a biblioteca chea de xogos que moitas veces non se xogan, porque ninguén sabe xogar, porque abrir un xogo e dicir, e como se xoga isto, a veces dá pereza. Pero se hai alguén que me explica, entón, para iso podes organizar xornadas de xogos. Hoxe imos xogar a isto. E todos aprendemos. E outro día xogamos a outra cousa, pero ti xa sabes xogar a isto. E tes un motivo para vir á biblioteca. Entón, claro, que son as mochilas viaxeiras? Son mochilas que se preparaban justamente con libros de lectura para ir cos nenos, para levar á biblioteca consigo. Bueno, temos aquí, por exemplo, un exemplo dunha guía de lectura, aquí como están axudando pois, a crear materiales cos nenos máis pequenos. Neste caso, unha mesa de luz, neste caso, pois, estes elementos tridimensionais. A segunda parte é a de contamos, que é onde a biblioteca expándese e coloniza o centro. É dicir, chega a todas partes. Entón, aquí temos, por exemplo, bueno, fixemos unha apertura musical da biblioteca, e isto parece ser o que ti contaches, claro. Quen toca un instrumento? Ah, ti, excelente, es voluntario. Encantanlles, ao principio pode ser que, pero normalmente se tocas un instrumento, xa che gusta esa idea. E esperas que alguén che diga, ei, aquí tes unha oportunidade. Por exemplo, cita cegas coa lectura. Que foi isto polo Día das Escritoras? Cada aula, cada salón recibiu un libro, un agasallo, que tiñan que abrir dunha escritora e tiñan que desenvolver. E, claro, o que cambia disto é que non é o mismo decir, toma, este libro é para ti, que darlle un regalo. Hai un factor emocional. Aí está a neuroeducación. E a emoción xoga un papel importante na parte educativa.
sesións de lectura para o alumnado máis novo, cos alumnados máis grandes. O Día das Bibliotecas, neste caso, estaba relacionado co PDI en xogo futbolistas. Viñeron nais, temos todavía, eu son tutor unha nai dunha rapaza e futbolista. Fútbol sala. E veu e falou diso. Está ben, porque, claro, damoslle un referente ás nenas. A esa nena que di, non podo ser futbolista porque nunca vin a unha futbolista. Pois aquí tes unha, en carne e oso, diante túa. Pero claro, relacionamos con o PDI e de paso dicimos, e se queres saber máis do fútbol, tes aquí este libro que podes ler. Ou este álbum, ou este periódico no que aparecen os resultados de fútbol. Se falamos de fútbol. Pois o mes da ciencia tamén se fixeron distintas actividades, bibliocomedor para eses rapaces e esas rapazas que se quedan ata X hora. Bueno, pois moitos deles non teñen nada que facer. É un bon momento para aproveitar e ler. Non todos o van facer, pero damoslle a oportunidade. Quizá hoxe non e mañana sí. Mañá sí. Puntos de lectura tamén no 25 para traballar o 25 de novembro en distintas partes do colexio, actividades en Samaín, a traducción e lectura do libro Tengo derecho a ser niño, traducción feita polos propios alumnos, un agasallo para os máis pequenos, que logo se leu para todos. Bueno, aquí temos as distintas actividades que se fixeron, por exemplo, isto é pois para Samaín, aí vemos cando viñeron as nais futbolistas, bueno, o cartel de bibliocomedor, co que traballábamos cos alumnos. Logo, seguimos, polo Día da Diversidade Funcional, por exemplo, o que fixemos é aproximar a biblioteca facendo que os alumnos vivisen esas experiencias, dándolle a oportunidade, coa axuda dos outros, de, pois imos ver como é non poder ver, ou como é non poder utilizar unha man, ou non poder utilizar as pernas. Vemos literatura sobre iso, facemos seleccións de libros. Isto, de novo, hai unha gran redundancia nesa idea de colmar sen abrumar. Temos que darlle pequenos anacos para que o neno diga, podo comezar con isto e se quero máis vou estar motivado para buscar. Por exemplo, actividade Regalo Palabras para a Paz, onde os niños podían buscar, bueno, tiñan a súa disposición distintos títulos sobre este tema. Se fixo unha obra musical sobre Rosalía, adaptando parte das súas cantigas, polo Día da Poesía, logo falarei disto. Tarde de lectura e xogos dentro do programa de lectura e familias. Invitábamos justamente as familias, como eu estiven pola mañá nunha charla dun colexio de Vigo tamén, onde justamente facían iso. Por la tarde, ou eles creo que dixeran o sábado pola mañá, invitaban as familias a facer actividades, a participar. Por exemplo, este ano fixemos a inauguración, polo Día das Bibliotecas, unha obra de teatro dos xéneros literarios. Pediuse axuda ás familias. Eu, que era novo, permitiume coñecer a esas familias coas que establecín un vínculo, e familias que me dixeron, moi ben, se a próxima vez queres facer outra cousa, chámame. Pero ese contacto, esa conexión, axuda moitísimo, porque eu xa sei que teño 3 ou 4 ou 5 apoios, que o mellor ese día non me poden axudar eles mesmos, pero sei que eles poderán chamar os outros. E o obxectivo é o mesmo, promover o uso da biblioteca. Bueno, finalmente o bibliopatio e belutecas. Vale, bibliopatio é basicamente levar a biblioteca ao patio. E que é beluteca? Belusiña é o nome da mascota da biblioteca. É unha pequena lucecú que utiliza a súa luz para ler libros pola noite. Entón, a beluteca é justamente que os nenos veñan no espacio do recreo a biblioteca. E aquí ven unha terceira idea, porque a biblioteca ten que ser un porto para os barcos sen rumbo e para os barcos con rumbo. Un porto para os que din, quero ir porque quero ler. Pero tamén un porto para ese neno, esa nena que di, non sei que facer. Non quero xogar ao fútbol. Non coñezo ninguén.
hoxe non quero estar con ninguén, ou quero estar comigo, ou quero estar tranquila, ou quero xogar soamente contigo. Ten que ser ese lugar, ese refuxio. Supoño que moitos de vos nalgún momento usache desa biblioteca como ese porto, como ese refuxio, ese lugar onde dis, hoxe estou aquí. E a veces eso é importante tamén para os profesores, porque axúdanos a conocer a eses alumnos. Anda, esta rapaza, este rapaz, sempre ben só, sempre ben soa, sempre está aí. E axúdanos a detectar tamén dificultades. Entón a biblioteca ten que ser un porto e un porto que teña astilleiros, que axude a reparar. Bueno, aquí temos algunhas imaxes, hai un vídeo aí arriba á esquerda da inauguración, pero bueno, non fai falla poñelo. Aquí, por exemplo, o tema da lectura, esta foto saiu tan ben que parece preparada, pero é de verdade. O sea, sucedeu, é unha rapaza que está lendo os nenos pequenos e eles están encantados, e de verdade que parece que está como se modelara, pero foi un momento, deus así. Aquí temos, por exemplo, pois os nenos axudando co tema do rexistro, devolución de libros, e isto de aquí que vou falar máis agora forma parte de, é unha actividade que se chamou Camiños de Rosalía. E o que os nenos facían é, cunha serie de actividades que fixeron por Rosalía, pois, por exemplo, poesías e demais, iban recorrendo a o concello de Beluso, que é máis un pobo que cidade, e iban deixando anaquiños, pedazos, pistas, cun mesmo obxectivo. Ei, ven á biblioteca. Porque diso se trata todas estas actividades, de deixar anacos, de invitar a que os nenos veñan, e para eso hai que abrir portas. E para eso, unha vez que están dentro, teñen que querer quedarse. E por iso temos que limitar o contenido. Pero limitar o contenido xustamente para facilitar que sexa máis fácil absorbelo e logo pedir máis. Bueno, a última categoría, compartimos, refírese ás actividades que fixemos directamente con organizacións do exterior. Pois, por exemplo, temos os camiños de poesía, onde involucramos pois a zona de Beluso, que é moi pequena, e ten unha ventaxa iso, porque permítenos sair fora, sen medo. Por exemplo, se estivéramos en Vigo, igual era un poquinho máis complicado, pero aquí o tráfico pois non é tan importante, todo o mundo se coñece, todo o mundo sabe que a determinadas horas non podes correr pola rúa. Entón, eso axuda moito a utilizar a cidade como unha ferramenta. Fíxose un teatro e unha actuación musical de Rosalía para persoas dun centro de memoria de Bueu, participouse no Festival Solidario Arts for Change e un encontro interxeneracional cos asistentes do taller de memoria que xustamente onde se traballou o tema do teatro. Que ten todo isto? Bueno, aquí temos justamente cando os nenos fixeron a representación e compartiron co taller de memoria. Bueno, un exemplo de textos que se empregaron e logo, que se logrou con isto? Claro, os nenos e as nenas que participaron melloraron na súa competencia en términos xerais, por exemplo, claro, tiveron que falar moitas veces, porque non somente non tiveron que falar como falan normalmente. Houbo veces que tiveron que explicarlles a nenos de 6 anos e 7 anos como se xoga a determinado xogo, que pode ser moi fácil co teu compañeiro, pero ese neno non o vai entender desa maneira. E iso obligoulles a cambiar o rexistro. Pero se non lles hubiéramos ofrecido esa posibilidade, nunca houbera sucedido. Foi algo que nos lles dimos, que nos lles facilitamos. Mira, e gustoume algo que dixo Jorge antes. A escola ten que dar problemas, ten que dar dificultades e axudar o neno a solventar esas dificultades. Entón, eu teño que darlle ao rapaz e a rapaza unha dificultade e darlle as ferramentas para que logre solventala. Por exemplo, xa sabes xogar cos teus amigos a isto. Lograrás que un neno de 6 ou unha nena de 7 anos xogue tamén?
pero non podes usar o mesmo vocabulario. E como poderíamos dicir de outra maneira? Entón, de iso se trata, de acompañalos a que eles solventen esas dificultades. Claro, hai un traballo de autonomía. O principio é fatigoso para os profesores, porque tes que estar constantemente con eles. Mira, isto fase así, pero hai unha recompensa para ti e sobre todo para eles, porque danse conta moitas veces de que, non é que puiden facer isto, é que son capaz de facer cosas e de ter unha responsabilidade. Moitas veces, por exemplo, é como os traballos en grupo, claro, a primeira vez que faz traballos en grupo ou o traballo por expansións é unha catástrofe moitas veces. A clase non termina ben, porque claro, pues os nenos se dispersan, pero hai que vivir esos momentos. E os nenos servenlle para aprender. Pois isto é o mesmo. Hai un traballo de hábitos, claro. Acostúmanse pouco a pouco. Sei que todos os mércores na biblioteca fase isto. E van á biblioteca. E van á biblioteca de motu propio, porque saben que o van pasar ben. E finalmente hai un tema de versatilidade, porque claro, abrimos tantas portas que os rapaces e as rapazas cando van á biblioteca van por unha gran cantidade de motivos que van requerir unha gran cantidade de competencias e habilidades que van a ter que poñer en práctica. E o que sabe tocar un instrumento vai ter unha oportunidade para tocar ese instrumento. E o que non sabe tocar ese instrumento pode participar de outras maneiras, como, por exemplo, registrando os libros, explicando un xogo, construindo unha maqueta. E, bueno, isto é todo. Na biblioteca, todo o que facemos súbese no blog, que é Bibliomontemogos, aí súbense todas as actividades. O noso correo é biblioteca.cei.montemogos@edusunta.gal. E, bueno, o blog ten bastante difusión entre as familias, porque, claro, encantanlles ver pois, as fotos dos seus nenos. É importante, porque tamén é unha maneira de aproximarlles o que estamos facendo. E iso é todo. Moitas grazas. Gracias. Queredes facer algunha apreciación, algunha pregunta, algunha cuestión? Allí. Ya va, ya va. Hola, é unha pregunta para Bruno, porque falou da biblioteca, pero a mí non me quedou así moi claro, non sei se que me perdín algo, como empregades, en que se enfoca, se faz o favor de explicar un pouco. Sí, Sí. non. Hai dous aspectos. Tiñamos o bibliopatio e a biblioteca. Un deles é levar a biblioteca ao espacio físico do patio. É dicir, por exemplo, facer unha selección de obras que creemos que poden interesar e están aí a disposición deses nenos que din gustaríame ler, pero hoxe fai un bo día e non quero estar na biblioteca. Entón é unha maneira de darlles novamente ofrecer, abrir portas. A biblioteca é o uso da biblioteca no tempo do recreo. É dicir, é recreo, pero quero pasalo na biblioteca. Simplemente é esa diferencia. De onde ven Beluteca? De Belusiña, que é esa Lucecu, perdón, que é moi versátil, claro. Sí. Espera. No, o sea de atrás. Es una pregunta para Andrea. Quería saber cómo escogéis a qué clases ir, porque entiendo que las patrullas lectoras en la hora de leer no pueden atender a todas las aulas del centro porque sois un centro gigante de Vigo. Entonces, ¿cómo escogéis a qué clases ir? Porque, claro, por otra parte, yo entendía que esto de el club de escoita era para aquellos que no les gustaban leer, pero sí escuchar. Entonces, ¿ponéis a todos los que se apuntan a escuchar y no leer en una clase y vas a patrulla lectora? ¿Cómo escogéis las clases a las que vais? Máis gigante tampouco, xa un centro grande, pero o sea, en Vigo son máis grandes, sí. A ver, o que facemos a nosa hora de ler, dende hai un par de anos, son 15 minutos todos os días. Entón, realmente sería como unha semana de ler. Esas patrullas non van solo o luns a primeira hora. Imagínate que esta semana toca ler a primeira hora.
Pois o luns a primeira hora van uns, o martes a outra, o mércores a outra, xoves a outra, entón, pois é unha cousa, non é unha hora de ler. Entón, Gracias. Ola, a miña pregunta é para Andrea, igual xa o dixeches, pero organizades só nos recreos ou tamén algunha tarde teñen que quedar os axudantes? normalmente solventamos todos os recreos e logo hai momentos que teñen que facer eles tamén en casa. Por eso digo que é unha actividade que fan que é para aplaudirles, porque tamén é tempo seu. Sí. Grazas. Quero fallar. E fanse partícipes as familias? En que sentido? Se axudan cos rapaces? Non. Unha pregunta un pouco obvia, pero estas actividades que fan os rapaces do Clube de Lectura son avaliadas dentro de algunha disciplina, imagino, non? Porque requiren bastante dedicación de tempo. Entón, algunha materia de, eu que sei, literatura, lingua galega, considera este tipo de traballo dos rapaces como traballo autónomo e recoñéceo como na avaliación, de algunha maneira? Ou como... No Club de Escoita, falas con... sí, perdón, falo contigo, Andrea, perdón. No, nada, é gratuito, por eso digo que teño moito mérito. No. O único, cando facemos o micro aberto, como expliquei, aí sí que cando a lectura ven organizada dende unha materia, eso sí que pode ser avaliable para a oralidade do galego, do inglés, do francés, do que falen. O resto todo non teñen ninguna... É como o club de lectura. No club de lectura están aí porque queren, non teñen ningún rédito por iso. No, digo, os elementos de plástica, é dicir, No. esas figuriñas No. Todo é facelo, pois... que se poderían... altruistamente. Claro. Somos unha ONG. Vale. No, é que pregunto porque no meu centro hai este debate un pouco de como encaixar este tipo de participación do alumnado voluntario nos grupos de traballo. A ver, unha cousa, estaba pensando, a estes rapaces que participan no Club de Escoita, o único que facemos é metelo dentro do voluntariado da biblioteca. Sí, claro. Entón, van a dar o diploma coas horas, ¿no? Que son Sí, certificadas e oficiais, pero é o único que sacan a cambio. Vale. Bueno, hai uns bombóns, un biscoito que nos ponen... Bueno, entonces... Bueno, eso importa. Bueno, non hai ninguna outra cuestión que os interese? Vale, pois damos por finalizadas estas actuacións e moitas gracias por asistir e gracias a vos.